Obrigado, señora presidenta. Esta proposición non de lei do BNG ten un obxectivo que é facilitar e impulsar a figura da persoa asistente persoal para as persoas con discapacidade. Sabemos que esta é unha figura que non só está prevista na Lei 39/2006 de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, senón que a prestación económica que se prevé nesa lei tamén ten o obxectivo de contribuir á contratación dunha persoa asistente persoal. A primeira proposición non de lei que debatemos hoxe ia precisamente no sentido de impulsar esa figura que até agora aínda é minoritaria en relación co número de persoas con discapacidade que precisarían desa asistente persoal. Concordamos na necesidade de que isto se faga porque é un paso decisivo para garantir a vida independente, para garantir a autonomía persoal en todos os ámbitos. Mais constatamos que tamén existe unha dificultade para que isto poida ser así, e é que non hai unha regulación específica da persoa asistente persoal. É evidente que non encaixa na figura de persoa que traballa no fogar, do traballo doméstico, non encaixa, as características son moi diferentes. No traballo doméstico, normalmente, con algunha excepción, como pode ser a de chofer, realízase dentro do fogar. No caso de asistente persoal, non necesariamente só dentro do fogar, senón acompañamento ao traballo, aos estudos, a calquera tipo de xestión, pero mesmo por unha razón máis importante. Mentras as persoas traballadoras do fogar realizan as tarefas, o asistente ou asistente persoal non debe realizar as tarefas, en todo caso debe facilitar que a persoa as poida realizar adecuadamente. Por tanto, estamos falando dun apoio dunha persoa que facilita precisamente esa autonomía persoal da persoa con discapacidade. Tampouco encaixa, é evidente, na figura do traballo autónomo. Para alén dunha cuestión que, do punto de vista xurídico, tamén é chave, como o feito de que si é o único traballo que desempeña, pois encaixala aquí, estaríamos incorrendo nunha figura de falso autónomo, e isto sería irregular. Hai tamén unha diferenza conceptual importante, é que un traballador autónomo, unha traballadora autónoma, ten autonomía para definir como é o seu traballo. No caso de un asistente persoal é evidente que isto non é así porque debe adaptarse ás necesidades da persoa a que axuda ou a que acompaña. Por tanto, parece necesario que haxa unha regulación específica que facilite que esta figura da persoa asistente persoal tamén poida estenderse coas axudas económicas necesarias, coa contribución que o Estado deba facer no que marca a lei de 50% a atención á dependencia, coas melloras que deben ser incorporadas. Esta é a razón pola que o BNG fai esta proposta, que entendemos que é de sentido común e, polo tanto, esperamos que poida ser aprobada. Non estamos dicindo como debe ser esa regulación, senón simplemente que é absolutamente necesaria, para que, do punto de vista xurídico, non haxa ningunha dúbida de que se pode facer un contrato a unha persoa asistente persoal que non incorra en ningún tipo de irregularidade ou de ilegalidade. E, polo tanto, que haxa absoluta seguranza xurídica. Hai presentada unha emenda do Partido Popular que non vamos a aceptar, pero non por nada, sino porque entendemos que non achega nada sustancial ao que a propia proposición non de lei do BNG indica, e nesa medida non nos parece procedente, pero, como digo, como non entramos en cal debe ser o contido, isto é un proceso posterior, pois creemos que, lóxicamente, pode ser aceptada por todos os grupos desta comisión e esperamos que así sexa. Moitísimo obrigado.